Bos días, somos a clase de primeiro de primaria e imos contarvos de que nos disfrazamos neste entorno. Tamén nos falaremos do pintor que nos inspirou. Pablo Picasso naceu en Málaga no ano 1881 e o seu pai era profesor de arte e pintor. Denis con 8 anos pintou o seu primeiro cadro. O que máis lle gustaba era pintar bombas e touros. Con 15 anos abriu o seu primeiro obradoiro. Ali pintou moitos cadros. Falando con la mano. A Picasso lle gustaba moito pintar personaxes do circo de moitas cores. Por iso elixiu pintar o seu fillo vestido de arlequín. A nos gustou tanto o cadro que este ano nos desplazamos a ver. Que foi moi divertido. Hola, hola, Para facer o disfraz tivemos que cortar unha bolsa de cor amarela. Despois puxemos pegatinas azuis con forma de árbol. Lo último puxemos algodón frescoso e das mans un plástico de blanco. Despois a guerra comenzou. Picasso puxose moi triste e pintou o Guernica. Era un cadro enorme. Para pintalo tivo que usar unha escalera. Nadie daría o que sabes, este cadro no se puede ver 3 cores, blanco, negro e gris. Dale. Ademais de pintar cadros, Picasso tamén fixo esculturas. Non pintou tanta cabeza de touro. É unha escultura feita con manillas e o sillín dunha bici.